señores, muchísimas gracias por estar aquí acompañándonos en un día especialmente festivo para la ciudad de Ferrol. Yo no sé si muchos de ustedes ya lo saben, pero se le ha concedido hoy a las 12 de la mañana el premio Princesa de Asturias en la 30ª edición, sí, porque es la 36ª edición de los premios Príncipe de Asturias, ahora Princesa de Asturias, pero el dedicado a los deportes es, me parece que el 30º, efectivamente, a nuestro Javier Gómez Noya. 5 veces campeón del mundo en triatlón, 4 veces campeón de Europa y todo un currículum de lucha total y absoluta contra los elementos. Cuando poco menos era un niño pequeño que le dijeron que casi no podía ni correr, y fíjense ustedes en este momento, campeón, y además confiamos que se lleve el oro en Brasil. Bueno, pues desde aquí mi más sincero, pero vamos, reconocimiento a Javi Gómez Noya, y desde luego yo creo que todos los ferrolanos y todos los españoles en este momento tenemos que estar encantados con una persona de su categoría. Bueno, y dicho esto de Javier Gómez Noya, vamos a hablar esta noche. Ustedes saben que yo este mes de junio, se lo dije el otro día, lo iba a dedicar precisamente a los grupos políticos con representación en el ayuntamiento, ¿no? Entonces, están invitados todos, y vendrán los que quieran venir. El otro día estuvo, el miércoles anterior, Ana Masafret por Ciudadanos, y esta noche está con nosotros Iván Rivas. Iván, Bloque Nacionalista Gallego. Muy buenas noches, Iván. Hola, buenas noches. Y muchísimas gracias por estar aquí acompañándonos. Nada, vos. Antes de empezar a meternos en harina política, Iván, tú eres arquitecto y me parece que tienes 40 años, por ahí, 39, 40, y vives en Canido. Y eres de Lugo. ¿Y qué te parece Ferrol? ¿Cuántos años llevas viviendo en Ferrol? Toda la vida. Sí, a ver, eu nacín en Lugo, pero, bueno, por circunstancias vitais dos meus pais, eu levo vivindo en Ferrol desde os 3 anos. Entón, bueno, eu respecto de Ferrol o que si considero que posiblemente, a ver, establecer así categorías sobre que mellor ou que peor é un pouco superficial ou banal, pero eu creo que si é certo que Ferrol é unha cidade que ten a nivel urbanístico, a nivel arquitectónico, unha calidade e tanto pola singularidade das súas edificacións como polo conxunto que non é comparable con ningunha cidade galega e en certos aspectos única en Europa. O conxunto que hai, por exemplo, detrás da muralla do Arsenal, que nos os ferroláns e os galegos e as galegas somos totalmente descoñecedores dela, posiblemente é un conxunto urbano e arquitectónico único, e seguramente non hai conxunto edificado da calidade e da época que o que hai en Ferrol, e é equiparable ao que podemos considerar como o centro histórico de Santiago de Compostela. A diferenza é que unha é época de Ilustración e outra é medieval, pero a calidade arquitectónica da arquitectura ferrolana eu penso que é de moi alto valor, e o problema está en que é un gran descoñecido para os mesmos ferroláns, e eu creo que é unha das prioridades que nos deberíamos... Pero fíjate, no solo para los ferrolanos. Yo te voy, ahora que casi no nos escucha nadie, yo te voy a hacer aquí una confesión. Yo recuerdo que una directora general de turismo vino aquí a hablar conmigo en una ocasión, y entonces yo la llevé precisamente a ver toda la zona de los arsenales, toda la zona del puerto, toda la zona del castillo de San Felipe. Era directora general de turismo y no tenía ni idea. O sea, no había venido a Ferrol, ahora que estás hablando tú de la singularidad de la ciudad y de la importancia del conjunto defensivo y todo esto, ella llevaba pues 3 años en la Dirección General de tal, y había venido una vez por junto a ver los fuegos de San Ramón desde una chalana en la ría. Yo me quedé horrorizada, porque dije yo, es que no solo es que muchos ferrolanos no lo sepamos, es que quien lo debería de saber para revalorizar toda esta maravilla, que es una maravilla,
pues está como al margen. O sea, me pareció francamente mal. Sí, a ver, que eu creo que nesta cidade temos moitos tabús e un deles é este. Por que esta cidade ten esa desconexión co mar? Por que seguimos mantendo unha barreira física e psicolóxica respecto de todo ese conxunto edificado, a cuestión dos castelos, a cuestión das baterías, de innumerables edificacións que non só se concentran no Arsenal, non ao redor de toda a ría, e seguimos sin asumir o valor incalculable que ten o noso patrimonio e a riqueza económica e turística que suporía poñer en valor todo ese conxunto urbano, non? Claro. Xa sin ter en conta o feito de que toda esa parte da cidade non paga impostos, non supón ningún ingreso económico para esta cidade, nunha cidade na que estamos permanentemente perdendo poboación, co cal temos menos ingresos e na que o 20% do solo urbano do Concello está ocupado por edificacións que o feito de ser dependentes da administración estatal, neste caso o Ministerio de Defensa, pero non só, por exemplo, o edificio de aduanas é do Ministerio de Interior, pero tampouco tributan, non? Entón, siga a ser un tema tabú, é un tema fundamental e é tabú. O normal sería que se isto está así, se existe unha legislación que impide que estas edificacións teñan que tributar, a administración estatal debería asumir que esta cidade necesita unha compensación económica para poder sobrevivir. Claro. É intolerable que Ferrol, con 50 millóns de euros anuais, poida ter un desenvolvemento equivalente que pode ter, por exemplo, Pontevedra, que ten unha media de ingresos anuais de 70. Fíjate. É imposible. Claro, es imposible. Y aparte de eso, por ejemplo, candidaturas tan importantes como la del Patrimonio de la Humanidad, que serviría un poco para revalorizar todo esto y para ponernos un poco una tarjeta de visita, que es lo que dices tú, pues nos tienen detrás. Van pasando los años. Me parece que hablábamos el otro día con Rosa Méndez, que estuvimos charlando de este tema, y yo creo que es desde hace 14 años, por lo menos, que está el expediente, cuando se inició todo esto, y ves que nos siguen pasando, nos han pasado, por ejemplo, la Torre de Hércules, la Torre de Hércules, el expediente se hizo en nada, ¿qué otra cosa? Mondoñedo creo que fue, nada, en cuestión de un par de años se desbloqueó el asunto. Hace falta una intención política para revalorizar esto, y ves que non la hai. Non, a ver, como digo, eu creo que nesta cidade hai temas que son tabú. E un deles Pero tabú por qué, Iván? Tabú porque existe unha dependencia da administración estatal na que políticamente hai moi poucas persoas que queiran entrar a debatir sobre eso. A cuestión do patrimonio da humanidade. Sí. Ti acabas de poñer un dos exemplos, non? Por que a cidade de Ferrol leva tanto tempo sin avanzar nese proceso? Pois o feito de que o conxunto de edificacións que conforman ese patrimonio da humanidade teña unha dependencia na súa titularidade, na súa conservación, no seu mantemento da administración estatal, ten que ver. ¿Tú crees que tiene que ver? Que influye? Eso, pero influiría positivamente, porque gracias a que lo tiene, por ejemplo, esa administración está en este momento, se ha mantenido perfecto a lo largo de los siglos. ¿Tú crees que estos te pueden poner el hecho, la proa te la pone el hecho de que esté, de que tenga, por ejemplo, la Armada, eu todas creo que hai esas... dúas variantes, dúas vertentes, non? Por unha parte, eu creo que desde a administración estatal ou ben se impasible, indolente, se mantén unha actitude, mire, eses son señores e unhas señoras que viven ali nunha esquina, non sei, tampouco, non creo que lles preocupe excesivamente o que acontece aquí. E por outra parte, esa dependencia das organizacións non só políticas, porque isto non trascende o ámbito político, pero fundamentalmente políticas, das súas organizacións políticas que teñen a súa sede en Madrid, fai que nin nós fagamos unha aposta decidida e enérxica para que isto deixe de ser así, nin eles, porque implicaría, por exemplo, a cuestión do patrimonio da humanidade ten as súas implicacións. Implica que ti tes a obriga de conservación e de mantemento das edificacións nun estado axeitado. Despois implica que esa conservación non se pode facer de calquera maneira. Te condiciona o desenvolvemento dentro dese ámbito no que se inclúe, se non queres perder esa
esa categorización, claro, non? que É tener, dicir, claro, establece uns controis sí, sobre un conxunto que por agora está aí como que como nada, ¿no? claro, Como nada, sí. pero claro, falamos de que do que acontece detrás desa muralla, non? Pero que vemos o exemplo do que acontece no Sánchez Aguilera, no que tampouco é moi normal que todas as edificacións permanezan abandonadas durante anos, co cal implica un deterioro cada vez maior, e que agora, se alguén pretende poñer esas edificacións en funcionamento para uso que se considere preciso, é moitísimo máis costoso que facelo no momento en que se desafectan e deberían ser nese momento reutilizadas ou entregadas, neste caso a administración local, para que pudera aproveitar edificacións que en aquel momento se poden aproveitar. Agora, se o Concello quere empregar esas edificacións para algo, o coste económico é moitísimo máis alto. Entón, claro, o problema está, eu creo que en esas dúas variables, non? Nin nós facemos porque eso deixe de ser así, de maneira clara, decidida e contundente, e damos ese debate permanentemente, porque isto non se resolve nun pleno municipal, nin se resolve no día a día. Isto se resolve despois de moito tempo e con uns debates que impliquen a sociedade. Necesitamos o apoio social tamén para que isto sexa así. Bueno, yo he pensado muchas veces que el alcalde en cuestión, ¿no? Porque, por ejemplo, aquí ha habido alcaldes de todos los colores y de todos los tipos. Y en este momento ha habido que han coincidido con un gobierno que se llama, entrecomillado, gobierno amigo en Santiago y gobierno amigo en Madrid. Digo entrecomillado porque aquí amigos los justos, no hemos tenido demasiados. Pero entonces yo veo que tú no crees que eso, yo pensaba en una ocasión que eso sería positivo, ¿no? Digo yo, hombre, pues si tenemos el mismo en Madrid, en Ferrol, en Madrid y en Santiago, tendría que funcionar. Hasta que llegué a la conclusión de que a lo mejor es hasta muy negativo, porque la persona de aquí no quiere exigir, como si dijéramos, se calla y se pliega para luego del ayuntamiento pasar, pues a lo mejor a ser diputado, a ser senador, mañana si puedo ministro. Y entonces digo yo, ¿hasta qué punto se ha reivindicado desde el ayuntamiento algo tan importante como lo que estamos hablando? A ver, eu creo que o que hai é eso, unha relación xerárquica. Tampouco creo que, eu non creo tampouco que isto sea un problema persoal no sentido de que a persoa que ten ese cargo... Sí, tampouco creo que sea derivado de eso. Eu penso que un problema derivado da organización a que pertencen e que esa organización ten unha estrutura xerárquica, non colaborativa. É dicir, o que se pode definir como goberno amigo non é un goberno amigo, é un goberno donde ti actúas como ou correa de transmisión, ou como testaferro, ou como lle queiras chamar. Pero non como alguén que reivindique desde aquí o que ti precisas, senón como alguén que asume o que lle ven dado desde fora e, en todo caso, o desenvolve aquí. E ese é un problema obvio e evidente, por que? Porque, ademais de ter ese problema na realidade, temos o problema do silenciamento. E é por eso o que me refiro é cos tabús que existen nesta cidade. E un deles é este, pero hai máis. O sector naval é outro, a cuestión do ferrocarril é outro, a situación do saneamento da ría de Ferrol é outro tema. Pues mira, vamos a empezar uno a uno. Estos temas tabús que dices tú que no. Por ejemplo, lo que hablabas tú antes, el patrimonio de la humanidad y este casco histórico, fantástico, único, decías tú además, ya no solo como concejal, sino como arquitecto, ¿no? Y mencionabas el Sánchez Aguilera, que es el convenio este con Defensa, que de momento sigue bloqueado. Bloqueado ¿En qué non situación está en este momento? O convenio non está bloqueado, eso é o argumento que pretende dar o Partido Popular, pero o que, a ver, a realidade é que o Partido Popular, xa non remontarnos moito máis atrás, desenvolveu un convenio no ano 2013, polo cal o Concello de Ferrol, a cambio dunhas propiedades que máis ou menos todos somos coñecedores de cales son, lle entregaba máis de medio millón de euros ao Ministerio de Defensa, 560.000 euros, e os aproveitamentos lucrativos do Sánchez Aguilera, 460 vivendas e un centro comercial. Ben, esa é o que recolle o convenio. O anterior alcalde, Rei Varela, o que fixo foi asinar
ese convenio, que non entra en vigor, asina o convenio. E nesa asinatura o Concello de Ferrol paga 140.000 euros pola asinatura e asume a responsabilidade sobre o estado e a necesidade de conservación dos inmobles incluídos no convenio. É dicir, que, por exemplo, mañá lle cae unha tella na cabeza a alguén que pasea o pé do Sánchez Aguilera, o responsable do Concello, a pesar de non ser o propietario. Que isto é unha cousa inconcebible. É dicir, ti non és o propietario. A día de hoy sigue sin ser el propietario. Non. Por qué? Porque faltan dous pasos por dar para que isto se faga efectivo. Primeiro, que o Concello abone os restantes 420.000 euros que faltan e que se acordaron nese convenio. E o segundo é que se aprobe o plan de reparcelación do Sánchez Aguilera. O plan de reparcelación que pois basicamente consiste en distribuir a propiedade dun espazo. É un instrumento urbanístico que establece quen é o propietario de cada unha das parcelas que se acaba de reordenar. Como se fixo a reordenación? A través do plan especial. O plan especial é o que establece que se van a facer 460 vivendas e un centro comercial. Ese plan especial en documento urbanístico exclusivamente. O plan de reparcelación asigna a titularidade da propiedade. No momento en que se aproba o plan de reparcelación, o Ministerio de Defensa pasa a ser o dono do espazo e da edificabilidade vinculada a ese espazo. O centro comercial e 460 vivendas. O Concello de Ferrol pasaría a ser o titular, por exemplo, da Casa do Coronel, que no momento actual sigue sen ser dono da Casa do Coronel. Esas dúas pasos están sin efectivizarse. E que hace falta para que se den? Que o Concello aprobe, que o pague e que o Concello aprobe o plan de reparcelación. Que lo tiene que aprobar aquí el Concello e de momento non lo ha aprobado. Eso es competencia municipal, del Pleno. Claro, a cuestión é, políticamente, esa é a posición que mantén o Partido Popular. A posición que mantén o actual goberno é desenvolver este convenio, é aprobar este convenio, non modificar o plan especial e únicamente facer unha modificación no plan de reparcelación, que implicaría eso, modificar a titularidade da propiedade de algunha desas parcelas. En concreto, se fala da cuestión do centro comercial. O problema é deso, porque o argumento de que un centro comercial no centro da cidade pois non é o máis acaído neste momento. O problema deso é que se ti non modificas o convenio, ou o rexeitas, ou o anulas, que a posición que mantemos desde o BNG, esa modificación da titularidade implica que o Ministerio de Defensa, a edificabilidade que lle substraes do centro comercial, tes ya que asignar en outro lugar. Porque o convenio establece uns valores que tes que cadrar. Por tanto, este goberno asume os criterios e a decisión, o obxectivo político do anterior goberno do Partido Popular. Os obxectivos son os mesmos, os mecanismos son os mesmos. O feito de que o Concello pague sigue sendo asumido por este goberno. Nos consideramos que o primeiro que debería facer este Concello é rachar con ese convenio. Por qué? Porque o Ministerio de Defensa é titular desas propiedades. Vamos a poñer o caso do Sánchez Aguilera. É titular desas propiedades. Aquelas que nós temos necesidade delas, por exemplo, vou poñer a Casa do Coronel, o que teremos que facer é dicirlle ao Ministerio de Defensa, mire, ten isto abandonado, non o usa, ten en ruína, entregue ao Concello. Isto é unha relación entre administración, non estamos falando dun particular. Entregue-o, e entregue-o gratuitamente, porque as propiedades que se están incluindo no convenio eran propiedades que en un determinado momento pasaron ao Estado de unha maneira un pouco sui generis. En segundo lugar, se vostede quere modificar o plan especial do Sánchez Aguilera, teno fácil. É un instrumento urbanístico, competencia exclusivamente municipal. Modifíqueo. En terceiro lugar, estamos falando de administracións. Pídalle ao Ministerio de Defensa que lle devolva os 120.000 euros. Por qué? Porque eu considero que entre administracións ten que haber unha relación de boa fe. E se eu considero que isto políticamente non é adecuado, o Ministerio de Defensa terá que aceptar que é un criterio político e non pode actuar
como unha oficina recaudadora ou como unha inmobiliaria, que isto non é tolerable entre administracións. Pero eso é a postura vuestra, del bloque. Pero non é a postura do goberno. Ni la del PSOE, ni la de Mareas, ni la de neste momento el PP. Non, a postura que manteñen eles, refírome ao PSOE e a Ferrol en Común, e a diferencia que hai co PP é a que che comentaba antes, modificar o plan de reparcelación, pero implica que esa edificabilidade ya vas a ter que dar en outro sitio, co cal non creo que sea tolerable que, como decíamos ao principio, nunha cidade na que o 20% do solo urbano deste concello non paga un euro, ademais, paguemos nós por propiedades que están abandonadas e en ruínas. Por que non lles exiximos da mesma compensación? Claro, e en todo caso, a un particular, por unha vivenda abandonada, se lle obriga a mantela en condicións adecuadas, non? E se non se lle poñen sancións e multas. As inspeccións técnicas de edificios estánse tramitando constantemente no Concello de Ferrol. Por que eso non se fai co Ministerio de Defensa neste caso? Por que non se lle cobra o IBI aos edificios que están no Sánchez Aguilera, que están desafectados? Non están vinculados á legislación estatal que establece que as edificacións que teñen vinculación á defensa do Estado non pagan impostos. As edificacións desafectadas non están suxeitas a ese feito, porque non se lle cobra. Por eso digo que aquí hai silenciamento, aquí hai tabús, aquí hai cousas que non se queren falar. ¿Y vosotros sois partidarios? ¿Nunca nadie del ayuntamiento contempló la posibilidad de no tirar los edificios? Nos consideramos que esa é unha vía bastante aceptable. Porque son unos edificios magníficos e pregunto, ¿por qué se tienen que tirar? Eu non estou de acordo con que se tiren. Eu xa misturando un pouco a cuestión política e a cuestión profesional. Eu desde un punto de vista profesional considero que todas as edificacións teñen valor e máis edificacións deste tipo. Que sucede? Que nun proceso de abandono permanente o deterioro cada vez é maior e o investimento que precisas para poñelas e recuperalas cada vez é maior, pero que teñen valor é obxectivable por dous feitos que se simplifican moi ben, non? En primeiro lugar, porque se propuxo un concurso de ideas para desenvolver ali unha residencia universitaria conservando tres dos edificios. Curiosamente, os edificios cos que se queda o Concello de Ferrol, o sea, os edificios que o Ministerio de Defensa podería asumir como propiedade dela, eso se poden tirar. Pero os nosos temos que conservalos. E despois, por outra parte, en principio, estaban catalogados todos os non sei como chamalos, todo o conxunto de edificacións que había, pero o patrimonio decidiu suprimir esa protección ao conxunto e circunscribila a uns determinados edificios que están dentro do cuartel. Isto é unha concepción un pouco extraña, non? Por qué? Porque isto é como unha reserva de indios. É dicir, ti conservas unha cousa cando o que ten interese, o que ten valor é o conxunto urbano, o conxunto urbanístico que conforma o Sánchez Aguilera. E en todo caso, o que podemos valorar e, en todo caso, estudar é como rehabilitamos eso. Porque a estas alturas de século hai moitas maneiras de facelo. E hai moitas opcións. E algunhas nos gustarán e outras non nos gustarán. Pero a vía debería ser esa. Se pode pensar en ampliar algún deses. Más lejos la universidad. O sea, la universidad pues ha quedado fenomenal. Es un campus precioso. Entonces, y se ha rehabilitado todo. Entonces, por eso digo yo, la zona esa de Sánchez Aguilera es que es una pena que no se jugara con la rehabilitación. Sobre todo en un momento en que, en este momento se ha pinchado la burbuja, Iván, tú lo sabes muy bien como arquitecto. Entonces, tampoco tiene el valor que creía en su momento cuando a lo mejor empezaron a preparar el convenio que iba a tener todo eso. Que bueno, eso, o feito de que se considerara eso como criterio, xa é censurable, porque unha relación entre administracións non pode ter un criterio especulativo e facer que os veciños e veciñas dunha cidade paguen as consecuencias dese criterio especulativo. Que sucede? Que o que diste, a burbuxa inmobiliaria rematou con eso. Bueno, pois, a pesar de que o que intentaban facer antes xa era censurable, agora ainda é máis. No, y sobre todo porque yo encuentro que tiene que haber efectivamente una por parte de la administración y por parte de la Armada, la vinculación de Ferrol con el Ejército y con España. Ferrol ha nacido por y para el Estado en su momento, ¿no? Es para lo que nace. Y entonces no cabe duda que aunque
la clave primero son los arsenales y después viene la ciudad, luego se hacen los rellenos, se hacen todas estas historias, pero lo que tú dices, esa interconexión, ese diálogo fluido, ese decir, oye, pues es verdad, o sea, vosotros habéis entregado parte de la historia de la ciudad, o por no decir toda la historia de la ciudad, a la Armada y a lo que ha sido, hombre, por favor, pues tener esa conexión fluida, tranquila, donde tú puedas hablar y donde tú digas, hombre, no te pago el 20%, lo que te tengo que pagar, no te pago el IBE, venga, pero en contraposición, pues eso, te dejo esto, te dejo las aduanas, te dejo tal. Sí, y yo creo que aquí no hay nada. de facer memoria de nada, porque poderíamos retrotraernos a tempos atrás e valorar como se fixeron todas as edificacións nas que se obrigou a moita xente a vir a esta cidade de toda Galiza para poder construir as edificacións, de que maneira se... Podíamos falar de moitísimas cousas ao respecto, tendo en conta, ademais, que Ferrol ten un pasado anterior ao Arsenal, porque ás veces tamén parece que pensamos que esta cidade aparece e desaparece en función do Estado. E isto non é exactamente así. Ferrol é cidade desde a Idade Media, que non é unha cousa, que é unha cuestión singular. Non todas as vilas e non todos os conxuntos de poboación eran cidade, e Ferrol o era. E era porque tiña un porto con certo interese, certo valor mercantil e tiña esa categoría. Pero bueno, eso é outro debate. ¿Sabes qué pasa? Que como esto era como el Guadiana. Primero nos la dieron, luego cuando los Andrades y compañía, luego la quitaron, luego la volvieron a dar. Y luego al final, hasta que viene Isabel II en 1800 y pico, es cuando se le da realmente el título de ciudad. Pero es que era de que si realengo, que si no sé qué, es decir, es verdad, hay una historia. Pero bueno, desde y no cabe duda, o título de cidade. Pero bueno, eso tampouco é o problema actual, nin eso vai a resolver o feito de que teñamos un problema económico nesta cidade derivado de toda esa situación. O que sí é que nos non podemos seguir obviando ese problema, porque sin esos ingresos, ¿cuántos años lleva este tema? Porque hablábamos antes de que 14 años era la candidatura de Ferrol Patrimonio de la Humanidad. Pero ¿cuántos años lleva el Sánchez Aguilera? Yo creo que el convenio... Por lo menos 12 años. 2000... Bueno, non sei. Creo que tal como está neste momento, non sei se de 2007. Estou dicindo unha cousa da que non estou seguro. Pero bueno, é certo que levará polo menos ao redor de unha década ou máis con algo atascado que non se termina de ver el futuro, porque non terminas de ver. Entón, o problema é que ademais eso, que estamos furtando un debate que para nós é fundamental, nun dos espazos centrais da nosa cidade, non? Creo que si pensamos que esta cidade ten un futuro, unha das cuestións chave é ese espazo. Además é un espacio maravilloso, impresionante, que está aí muerto de risa. Ferrol tampouco é unha cidade que lle sobren as zonas verdes. E en relación a outras cidades ten importantes espazos verdes. Agora, tampouco é que teñamos un exceso de zonas verdes e nese espazo, no conxunto do Sánchez Aguilera, é un ámbito no que se podería desenvolver unha zona verde con certa calidade e aproveitable por todos os veciños e veciñas da cidade. Del Sánchez de la Aguilera vamos a saltar, si te parece, por ejemplo, al barrio de la Magdalena. El barrio de la Magdalena, bueno, antes de hablar del barrio de la Magdalena te diré que siempre la gente se ha quejado de que la administración municipal de la que dependen la cuestión de licencias, la agilización de obras y todo eso, es mastodóntica, que tarda una barbaridad. Yo te cierto que lo estoy viviendo en mi propia casa. Nosotros, fíjate que hemos solicitado simplemente el pintado de la fachada y además te diré, el arreglar las terrazas porque tiene peligro de que algunos remaches, algunas cosas que la adornan, pues se puedan incluso llegar a caer y tal. Bueno, pues esto hemos solicitado, el permiso, mi casa está enfrente de Capitanía. ¿Qué ocurre? Que pasa el camino inglés. Entonces, hemos solicitado el permiso para empezar con la obra de la fachada. Bueno, pues llevamos desde el mes de, yo creo que de septiembre del año pasado. Oye, y dicen que esto tiene que ir a patrimonio, es que no hay manera, y digo yo, pero ¿será posible que casi nos interesa, claro, hacer la obra en verano, ¿no?
oye, pues nos vamos a montar, que de repente te dicen, no, tranquilo, porque está todo hay mucho overbooking y no tal. ¿Es posible eso? A ver, ¿Qué pasa? é posible porque ti estás ¿Qué pasa? contando. Yo te diría, ¿cómo es posible eso? Bueno, es lo é que te posible diría. porque... En un momento que se necesita que una obra empiece, porque eso da puestos de trabajo, es bueno para el constructor, para la gente que Bueno, trabaja. a ver, é certo que nese caso en concreto a dependencia non é total da administración local, depende da administración autonómica a través da Dirección Xeral de Patrimonio que a que ten que conceder as licencias en espazos como distí afectados neste caso polo camiño Pero inglés. Iván, esto es una casa que tiene 40 años. Que no, ya me dirás, o sea, por el hecho de que pasa el camino dices tú, pero ¿qué es esto? Pero si yo solo quiero evitar que haya problemas. Sí, a ver, eu creo que eso ten que ver, por unha parte, con que, aínda que existe a idea de que existen moitísimos funcionarios e funcionarias na administración, non é certo. Falta xente que poida desenvolver todo ese traballo. E despois hai outro problema, e é que temos unhas normas, neste caso, de carácter urbanístico, de protección, que son pouco áxiles no sentido de que son rígidas pero pouco específicas. Quero decir, son excesivamente burocráticas no sentido de exixir un exceso ou un volume de información importante, pero eso que debería conlevar o feito de que o coñecemento que tes sobre as cousas fora moi pormenorizado non é así. E entón nos atopamos con que decisións que deberían tomarse dunha maneira moitísimo máis áxil, o feito de que non teñamos ese coñecemento a través da información que se nos transmite implica que se prolongue a decisión, cando o que deberíamos ter é unha administración que en base á información que lle transmite o cidadán pudera tomar decisións áxiles, pero para eso necesitamos unha normativa que sexa específica, que sexa concreta, que non sexa nada vaga. E el hacer esa normativa de quién depende? Del Concello? Non, neste caso es competencia autonómica. Competencia autonómica. A ver, é certo, todo isto é un pouco complexo porque implican moitísimos ámbitos de decisión, pasa por unha modificación que agora está en vigor, coa que eu tampouco estou de acordo, nin desde o Bloque Nacionalista Galego concordamos da Lei do Solo de Galiza, e iso despois ten a súa traslación nas ordenanzas municipais, nos plans xerais, nos plans especiais, que é o caso do barrio da Magdalena. O teu caso é diferente polo feito de que pase o camiño do inglés, non, senón a competencia sería exclusivamente municipal a través da Oficina de Rehabilitación que a que daría esa licencia en función dos criterios. Y este plan general que arranca desde donde va y que los vecinos del barrio de la Magdalena están muy indignados porque dicen que fue un plan que que ha desertizado el centro, porque la gente en las casas, por ejemplo, no se pueden unir, aunque parcelas, respetando las fachadas, porque no se pueden poner ascensores, porque, o sea, todos los inconvenientes, porque no puede haber aparcamiento, todas estas cosas. ¿Tú cómo ves este plan especial de la Magdalena, que la gente echa pestes de este plan? Bueno, a ver, eu creo que eso é un discurso que ten unha intención e se lle transmite a xente de maneira intencionada. Quero decir, o plan especial da Magdalena, igual que o plan especial de Ferrolvello, ten un problema fundamental para o seu desenvolvemento e se recolle no mesmo documento do plan, e económico. É dicir, se hai diñeiro, non hai problema para rehabilitar, para recuperar as edificacións. Incluso hai unha estatística no plan especial de Ferrolvello no que nunha enquisa que se lle fai aos veciños e ás veciñas se lle pregunta, mire, cal vostede considera que é o maior problema que ten o barrio de Ferrolvello para a recuperación das súas edificacións? E económico. O 90% das persoas consideran que é económico. Entón, considerar que a protección é o problema é un pouco falaz, porque a protección non implica
que poidas desenvolver os proxectos de rehabilitación se non tes diñeiro para facelo. Por tanto, o problema é de investimento público. Entón, se temos unha cidade na que en barrios como o barrio da Madalena ou en barrios como Ferrolvello as administracións públicas mesmas teñen edificacións abandonadas, home, é pouco serio que ti lle exixas aos teus veciños e veciñas que rehabiliten a súa vivenda, e máis que lle exixas que o fagan sin ningún tipo de axuda nin compensación económica. Pero, por exemplo, outros cascos que neste momento están fantásticos, por exemplo, Orense. Orense tenía un problema enorme en el centro también, como pasaba con Ferrol. Oye, se ha rehabilitado precioso. Ya no te quiero ni contar a Llariz, que es una verdadera maravilla, ¿no? O sea, ¿por qué otros sitios sí se puede? Porque estará todo el mundo también con el problema económico tamén. Bueno, pero depende moito de como actúas como administración pública. O caso de Llariz foi fundamentalmente unha exección de diñeiro público, tanto a través de axudas, subvencións. E en Ourense imagino que tamén. Sí, o caso de Ourense en concreto, non sei exactamente. Lo que pasa que aquí en Ferrol las ayudas son, pero con cuentagotas y muy pobres. Claro, pero si desde o Concello temos a pretensión de recuperar todo ese patrimonio, ten que facerse desa maneira. O problema non é a protección, Este é un problema económico. Desde o momento en que ti tes diñeiro, a xente lle preocupa menos o feito de que teña que poñer unha carpintería de madeira ou que a teña que poñer de outro material. ¿Y tú eres partidario, hablando del centro de Ferrol, de la peatonalización, más peatonalización, o lo dejarías como está ahora mismo? No, nos consideramos que a peonalización é un obxectivo en si mesmo e que agora mesmo a nivel urbanístico ninguén cuestiona que a peonalización é positiva. Hai moitísimos exemplos, non? Eu creo que nós mesmos temos exemplos próximos, como pode ser o de Pontevedra, pero cidades como Vitoria son moi simplificadoras de o que implica todo iso. Agora ben, a peonalización, primeiro, hai que facela de golpe. Por qué? Porque a eliminación do tráfico, que é o obxectivo principal da peonalización, e que o que antes ocupaba o coche sexa ocupado polo peón, ten que facerse de maneira que elimines ese tráfico. Se ti o que faz é eliminar espazos concretos, o que único que estás facendo é trasladar ese tráfico a outros ámbitos da cidade próximos, pero o tráfico sigue sendo o mesmo. Entón, tens que eliminar o tráfico, e iso hai que facelo de golpe, definindo un ámbito concreto. Segundo, habilitar aparcadoiros disuasorios, é dicir, non dentro do espazo interno que pretendes peonalizar, para que as persoas poidan, a partir de aí, ter unha conexión rodada co resto da cidade ou coa comarca ou da maneira en que se considere. E o terceiro, tes que ter habilitado un transporte público que sexa eficaz en frecuencias e en número de servizos. E esas tres ámbitos de actuación teñen que ser compatibles. A situación actual non parece que non está indo por esa vía, porque eu considero que eliminar os coches da Rúa Real de noite, eso non é peonalizar, a Rúa Real xa era peonil. En todo caso, eu e desde o BNG temos claro que o obxectivo debe ser a peonalización, e creo que faríamos mal si entráramos nun debate no que cuestionáramos ese obxectivo, non? Porque creo que tanto a nivel urbanístico como político está máis que demostrado que é beneficioso. Y sin embargo, los comerciantes de la zona se quejan de que en las zonas peatonales ha bajado mucho el comercio. La calle que está como triste, la gente compra menos. A ver, o sea, no están muy de acuerdo con esto. Claro, eu que non creo que isto sexa causa e efecto. Considero que o problema que ten esta cidade é un problema de despoboación. O 20% das vivendas deste concello están baleiras. Isto é o índice máis alto de todas as cidades galegas. Sendo Galiza
a comunidade autónoma co nivel de vivendas máis baleiras máis alto de todo o Estado. É curioso que País Vasco e Cataluña, que teñen índices de vivenda baleira máis baixos de todo o Estado, son as comunidades autónomas que teñen desenvolvido medidas para intentar paliar ese problema. E en lugares como Galiza non somos capaces de facer ningún tipo de normativa que implique que ese conxunto de vivendas comecen a ocuparse. Eso por unha parte. Segundo, como ocupas esas vivendas? Pois rehabilitando. E para eso ten que haber unha implicación pública. É imposible que nunha cidade en depresión permanente e con deterioro económico, social e de todo tipo, isto se vaya a recuperar por si só. Eso é imposible. Entón, ou ben a administración, tanto local como autonómica e estatal, asumen que aquí ten que haber unha implicación e un compromiso. Para isto, poñelo en valor, ou senón, vai ser moi difícil. Y además es una alternativa fantástica a esa burbuja que hablábamos antes que ya ha pinchado. O sea, es difícil que se construyan nuevas cosas, pero es que tenemos, fíjate, Ferrol Bello y la Madalena en este momento a punto de caer en algunas zonas. É que eu creo que nunha cidade como esta ninguén se lle pode pasar pola cabeza construir novas edificacións. Cuestións puntuais sí, ou ámbitos moi concretos e específicos, sí, haberá que facelo. Agora, proxectos urbanísticos, claro, e despois por outra razón. Primeiro, porque supón poñer en valor o patrimonio aquel do que falábamos antes, porque temos o patrimonio singular, que aparece recollido en edificacións con valor importante, pero temos un patrimonio colectivo que ten un valor que é incalculable. Cando falaba ao principio de que Ferrol é unha cidade, para min, de maior calidade urbana de toda Galiza e de todo o Estado, referíame non só ás edificacións singulares, sino ao conxunto edificado, a arquitectura anónima. Bueno, pois eso temos que poñelo en valor. Segundo, este tipo de traballo de rehabilitación e de construción implica que as empresas pequenas, empresas locais, empresas comarcais, teñen un ámbito de desenvolvemento que, naquel momento da burbulla inmobiliaria, lles era moitísimo máis difícil acceder. Por qué? Porque era asumido por grandes constructoras, grandes empresas, que en todo caso despois subcontrataban. Entón, é un ámbito de desenvolvemento laboral. Estupendo. E para a comarca local, fagámolo. E terceiro, temos a xente nesta cidade que vive nunhas condicións de precariedade absoluta, nunhas condicións de habitabilidade que non son asumibles no momento en que estamos. Dispoñamos edificacións de carácter público a través de alugueres que sexan asumibles, tanto para vivendas como para os locais comerciais, porque aí tamén temos outro problema. ¿Me perdonas un segundo? Ahora seguimos, vamos a publicidad.